Bos días a todas e a todos. Estando de acordo ca proposta que fai o Partido Socialista, eu creo que o relato da situación que se queda un poquinho corto. Describe moi ben a situación, pero tampouco propón ningunha solución para paliar o problema. O problema da falta de pediatra en Outeiro, que se podía tamén encadrar no problema de falta de outro tipo de profesionales no mundo da medicina, como son os médicos de familia, é un problema moito máis complexo, donde exixe un análise máis profundo e, para solucionalo, unha planificación a máis medio e longo plazo. Que non se fixo, nin se está a facer, nin se ve intención de facelo. É algo que afecta, ademais, a todas as administracións. Todas elas están cometendo erros básicos para poder solucionar este problema que, se agora é grave, dentro de uns anos vai ser aínda moito maior. Por que non temos pediatras? Porque non hai pediatras, non hai en Outeiro, igual que non hai en outros moitos sitios. Pero non vale con dicir que non hai pediatras. Habrá que poñer medidas contundentes encima da mesa para que eso pare de ocorrer, deixe de ocorrer. E non se están poñendo, para nada, todo o contrario. O Goberno do Estado non saca plazas suficientes para poder cubrir nin pediatría, nin familia. Xunta de Galiza non saca plazas nas universidades suficientes para o potencial de mozos e mozas que temos, que podían ser magníficos profesionales que non poden estudiar medicina porque non sacan as plazas correspondentes, porque non lles dá a santísima gana, porque non queren gastar cartos, porque queren privatizar a universidade, por unha serie de factores que non lles interesa para nada que na Universidade de Santiago de Compostela saian máis de 250 profesionales, creo recordar que é cada ano, cando podían sacar perfectamente o doble, sen ningún tipo de problema. Só hai que poñer dinheiro encima da mesa. E de que, hasta onde eu sei, as competencias en materia de universidade siguen sendo da Xunta de Galiza. E logo outro problema, incluso, que non podemos obviar, que os profesionales que salen, que son escasos, encima, moitos deles márchanse porque aquí son maltratados laboralmente. E non ten outra palabra, maltratados. E non estou falando de salarios, estou falando de condicións laborais. Poñerlle a un médico de familia 70 citas nun día é maltratar a un profesional. Mandarlle a unha profesional de pediatría que leve 1.400 nenos e nenas en 3 concellos distintos é maltratar o personal. Eso non aguanta ninguén. Entón, que pasa? Automáticamente, moitos deses profesionais, galegos e galegas, vense obrigados a ter que marchar de Galiza buscando unhas condicións laborais, e repito que non só de salario, que tamén, pero non só de salario, son unhas condicións laborais onde os traten de forma digna, é así de sinxelo, de forma digna. Vos parecevos que un profesional pode estar contento tendo que traballar nun despacho que está a humedade de riba a baixo durante anos e ninguén se preocupa de quitarlla? Parecevos normal que nun despacho dunha médica de familia, como pasa en Outeiro do Rei e pasou durante máis de 5 anos, cando chove se vexa na parede enfrente, cando está o paciente sentado, como baixa auga pola parede e ninguén faga nada por solucionalo? Iso é maltratar aos profesionais. E así non pode haber profesionais, nin pode haber xente que queira traballar neste país, e máis en prazas, neste caso, en Outeiro do Rei. Por un lado, despachos que son, en calquera outra profesión sería completamente insoportable, e eu creo que hasta incluso non cumpriría nin a lei de saúde laboral siquera, ou con un volumen de cartillas como ten que abordar a pediatra do Outeiro do Rei. Digo a pediatra porque hasta agora estuvo ocupada por unha muller. Iso é insoportable. Se quere solucionar realmente o problema, hai que atacar estes frontes. É dicir, máis plazas na universidade, máis plazas de MIR, en unhas condicións laborais que señan normales, dignas, e non xente estar mirando de recortar, a ver se mandamos á privada, a ver se mandamos aos nosos colegas e amigos da privada para que fagan máis diñeiro eles e o conxunto da población que se fastide. Mira, eu de verdad que me parece insoportable estar falando, estar oindo cuchicheros. É unha cuestión de educación, Me parece a min que é unha cuestión de educación. Eu, cando están falando os demais, estou calado. Co cal eu creo que cando un está falando e expoñendo un tema non fai falta cuchear, depois falan o que queiran, xa van ter tempo a falar o que lles día a gana. Ben, e non olvidamos outro tema, ademais, porque aquí falamos de dous problemas graves, que é pediatría, que é o que estamos falando concretamente, pero tamén sabemos que hai un problema con medicina de familia. Pero é que non habendo pediatra, tamén estamos agravando ainda máis o problema da medicina de familia. Porque ao non atender a haber pediatras que atendan aos nenos ou as nenas, onde van ir? Lóxicamente ao médico de familia. Co cal, se
Unha persoa ten 50, 60, 40, 70 citas, vai ter 10, 15 máis para atender eses nenos que non se poden atender do servicio de pediatría. En definitiva, se queren amañar o problema, podes amañar. Non é dun día para outro, pero non leva tanto tempo aumentar todas estas plazas que falaba eu antes, e iso faise poñendo orzamentos, poñendo diñeiro encima da mesa e creando esas plazas. Non hai outra forma de solucionar. Nada máis.